Boa parte de Andalucía está en situación límite, podemos dicir, coas precipitacións que están descargando, que está descargando a borrasca de alto impacto Leonardo. Hai máis de 1000 persoas nestes momentos evacuadas e ata 6 ríos teñen un nivel vermello porque corren o risco de desbordarse. Por aquí va como el camino que lleva esa casa. Máis de 1.200 efectivos de emerxencias están operando así en zonas de Andalucía nas que resulta difícil orientarse, tal como está a paisaxe e as infraestructuras polas intensas chuvias da borrasca Leonardo. En previsión da que se aveciñaba, desaloxáronse de maneira preventiva máis de 3.000 persoas en zonas de Xerez, Huelva, Córdoba e Xaén. Salimos a la derecha, la casa que está en la esquina. No. Esta mañá declarouse tamén o risco extremo de nivel vermello no campo de Xibraltar e pabillóns como este de Alxetiras están preparados para seguir acollendo máis desaloxados. Mi madre decidió que viniésemos aquí para estar más seguro y sobre todo por el tema de la accesibilidad, porque capaz que nos quedábamos ahí encerrados. Polo menos 26 estradas están cortadas ao tráfico e moitas outras están a piques de quedar inoperativas porque non para de chover. Y en este momento lo que más preocupa pues es el crecimiento de los cauces, teniendo en cuenta que tenemos 6 ríos ya en nivel rojo, es decir, de riesgo extremo, 18 están en situación naranja, por tanto, en crecimiento importante y, por tanto, nos espera un día complejo. Efectivos da UME están reforzando tamén os labores de emerxencias e o Ministerio de Defensa prevé que se poida ampliar o operativo. No solamente los 300 militares que hay, sino que están preparados también militares del Ejército de Tierra, por si fuera necesario. Me comentaban hace un minuto el jefe de la UME que está siendo muy dura, sobre todo en Grazalema. Nesta zona da Serra de Cádiz non hai maneira de achicar a auga. Só entre as 12 da noite e as 6 da mañá rexistráronse 164 litros por metro cadrado. Os sumidoiros rebordan en Grazalema e a auga sae por lugares insospeitados. Madre mía! A máis da chuvia, tamén hai que facer fronte aos estragos do vento, que bate con especial forza nas zonas costeiras. Que dada la situación de los ríos, no es descartable que tengamos que seguir desalojando y evacuando personas. Tamén preocupa a situación dos ríos en Castela-A Mancha, sobre todo a do río Texo en Talavera de la Reina e o Henares en Guadalaxara. Outro río con risco alto de desbordamento é o Alberche ao seu paso por Escalona, en Toledo. Estas chuvias torrenciais súmanse ás dos últimos días e disparan o nivel dos encoros que rexistran a maior suba semanal en 40 anos. En Galicia están de media por riba do 80% da súa capacidade, 13 puntos máis que hai unha semana. E o encoro dos Peares, aliviando auga polas 4 comportas, está ao 98% da súa capacidade. Un pouco máis abaixo, o Miño recibe a auga do Sil. Claro, aquí fai un embudo, ten baixado moito peor. Impresiona tamén a imaxe no encoro de Velle, cun caudal de 1.300 metros cúbicos por segundo. La fuerza, muchísima fuerza. Muchísima. Eso da miedo. 70 centímetros abertas as comportas, ainda quedalle moito marxe para chegar ao máximo. En 12 días de xaneiro choveu o dobre ca un xaneiro normal e iso reflíctese nos caudais. O nivel de ocupación dos encoros galegos incrementouse un 20% con respecto hai 2 semanas e a situación aínda non tocou teito. La situación está estabilizada con tendencia a ir ascendiendo, a alcanzar el máximo el viernes y a partir de ahí, como digo, que empezar a descender lentamente, pero vamos a estar por lo menos la siguiente semana con los caudales bastante altos porque sigue lloviendo. As reservas hídricas aumentaron proporcionalmente. Na conca Miño-Sil alcanzan os 600 hectómetros cúbicos. Para que nos hagamos una idea, la capacidad del embalse de Belesar, que es el de mayor capacidad de Galicia, es de 640 hectómetros cúbicos, prácticamente se almacena un volumen equivalente. Traballan co pronóstico de chuvias cando menos ata o 13 de febreiro. Encoros cheos e caudais en máximos. En Xinzo de Limia activaron o Plan Municipal de Inundacións, hai estradas cortadas e varias zonas anegadas. Demetrio. Sí, moi pendentes do que vai a pasar nas próximas horas. Dicías agora mesmo zonas anegadas como esta que poden ver agora aquí, este é o patio dianteiro do Instituto do IES da Lagoa da Antela, que está completamente anegado todo ao seu alrededor, incluso as aulas da parte inferior quedaron tamén cubertas con agua. Os alumnos tiveron que ser desplazados a aulas superiores porque non se suspendeu en ningún momento a actividade escolar. Eso sí, moi pendentes da situación e sempre en contacto coas autoridades educativas. A situación que se repite no Instituto que está a continuación, así como no campo de fútbol e, como decías, anegamentos e
desbordamentos que manteñen cortadas algunhas vías secundarias na zona daqui da Xinzo de Limia. Así están os dous institutos de educación secundaria de Xinzo de Limia. Os aparcadoiros, os patios, as zonas verdes completamente anegadas. A terra xa non dá absorbido tanta auga que está caendo e varias aulas da planta baixa xa están inhabilitadas. Los padres tienen que estar tranquilos. En el momento que hay alguna incidencia, somos los primeros en comunicarles a ellos que se suspenden las clases, en el caso de que llegara tal circunstancia, y si no, que estén tranquilos que aquí el alumnado está con total seguridad. A situación é crítica en Xinzo, onde unha cha de estradas e pistas están cortadas polos desbordamentos do río Nocelo e Faramontaus, afluentes do Limia que está no umbral laranxa. E no río, pois desbordouse e ainda a última casa casi chega auga aí. Nunca. En 45 anos que levo aquí en Xinzo nunca vin esta cantidad de auga. Isto é máis. Unha cousa que non acordo na vida, non acordo. Agora non sei. Dicen que sigue toda a semana chovendo. Entón, esta xente destas casas por aquí, estes animaliños van a morrer afogados, porque é moito xa. O Concello de Xinzo xa decretou por primeira vez o plan de inundacións para coordinar a resposta de todas as administracións ante esta situación que consideran de emerxencia. Siguen cortadas a pista das Dornas, a estrada que vai de Damil a Parada, sigue cortado a OU 301 Agudes, a altura de Mosteiro, a cidadanía que non utilice eses viales, que utilice outras vías alternativas e que intente desplazarse o menos posible. Eviten, sobre todo, entrar cos coches e pasar a pé porque é perigoso. O Miño en Ourense tamén está no aviso laranxa, así baixa polo centro da cidade o Barbaño, un afluente, parecen rápidos. Tamén o río Avia se está complicando en Ribadavia e a forza do Arnoia xa destrozou pasarelas e áreas recreativas e, segundo as previsións da Confederación Hidrográfica, vai seguir crecendo a auga ata o venres. Acaban o de veras, continuas chuvias asolagan boa parte da Limia e é fácil que pase porque son terras que noutrora formaban parte da antiga lagoa de Antela, un dos humidais máis importantes da Península Ibérica, desecado aló polo 1958 para fins agrícolas. Ata os anos 60 do século pasado, esta imaxe que nos ofrecía a Limia, a lagoa de Antela, asolagaba unhas 4.000 hectáreas de terreo en 5 concellos. Home, claro que me acordo, era todo auga, bión, paxaros, vacas que andaban ali no monte. Barcas como esta facíanse imprescindible no día a día dos limiaos durante o inverno. Había moita paxarada de todas as cousas. Entón nós, cos nosos pais, levábamos nunha barca e íbamos aos ovos. E por certo que eran ben ricos. Case 70 anos despois, a importancia da lagoa faise visible aínda en construcións como esta. E arriba metíanlle o que se chama torrós. Os torrós estes collíanse na laguna, cavábanse cunha medida exacta, igual uns cos outros. Ao longo da historia foron varios os proxectos para intentar desecar o que era un dos maiores humedais da Península Ibérica. Hasta ahora contabilízanse sobre 11 intentos de desecación, pero a investigación está sacando máis intentos. Ningún culminado, vale? O único culminado foi o do Estado franquista. En 1958, o daquela Instituto Nacional de Colonización comezaba as obras de desecación para obter terras de cultivo. Decía a xente, o día que nos quiten a veiga non vivimos. Porque claro, tamén podías ter 4 vacas como a 5, pero despois ainda viviron mellor, porque deron esas parcelas, e foi cando se compraron os tractores. Pero a desecación afectou gravemente a biodiversidade da zona, provocando a desaparición de numerosas especies, tanto de fauna como de flora. É unha catástrofe ecolóxica de gran envergadura. Distintos proxectos conseguiron recuperar algunha destas especies, pero aínda queda, din, moito por facer, o que si volve, en invernos como este, é a auga da lagoa a recuperar o seu espazo. O nivel freático é moi alto, entón basta que chova dunha forma moi persistente e prolongada para que xa a lagoa resucite. Na montaña lucense, nas últimas horas, as nevaradas daban paso á chuvia, pero segue habendo acumulación de neve que obriga a circular con precaución en puntos como Pedrafita do Cebreiro. Sabela, aí segue habendo moito frío, non? Marta, sí, a verdade que sí, que nevou moito durante estas últimas horas de madrugada aquí na montaña de Lugo, tamén na montaña de Ourense. É certo que comezou a chover moi cedo e aínda está chovendo agora, iso axudou moito, está axudando a que esa neve que aínda está acumulada, pero tanta neve, tanta chuvia, a verdade que non son as mellores condicións
moitísimo menos para circular por estrada. Iso que a esta hora non hai ninguna galía pechada por neve. E vemos aquí, estamos en Pedrafita, como están preparadas todas esas maquinarias de conservación das estradas, as máquinas que esparesen xa sale, tamén as quitaneves que estiveron traballando esta mañá. De calquera maneira, a neve está dando unha tregua, regresará esa previsión en 24-48 horas, pero será en cotas xa máis elevadas. Quen non dá unha tregua de momento é a auga que manda e manda moito, polo tanto, precaución nas estradas. Moi duro, demasiado duro ya. Porque hai moita neve, moita auga, moito frío. Hai moita neve, houve moita neve este ano, sí. A chuvia, a neve, marcha unha, ven outra. Aquí temos medios, temos todo terrenos, podemos vivir aquí prácticamente igual que se fuera na capital casi. Estamos acostumbrados. O temporal de frío e neve está golpeando de cheo o centro de Europa. En Alemanha, as temperaturas tan baixas paralizaron por unhas horas o aeroporto de Frankfurt, con varios voos cancelados e desviados. Cambiamos de asunto. Galicia aposta pola renovación das residencias de maiores. A Xunta ten previsto investir 40 millóns de euros na súa mellora. Gloria, ti estás nun deses centros que se vai reformar? Sí, Marta, este centro de maiores de Campolombro que lembrarán se fixo viral en toda España este mesmo Nadal porque pedía felicitacións, pedía cartas para todos aqueles maiores que pasaban sós as festas. Pois ben, agora reformada íntegramente, ten capacidade para 130 persoas. A Xunta investiu nas obras de mellora deste centro 4 millóns de euros. Seguiremos facendo o necesario e priorizando recursos para que a xente maior poida embellecer como queira e os que optan por unha residencia que teñan todas as comodidades que merecen despois dunha vida de traballo. Malabarismos é o que está facendo nestes momentos o Goberno para tentar conseguir apoios e aprobar as medidas contra os antidesafiuzamentos. A esta hora, María Cheda, o Executivo non ten os apoios necesarios. Non dan as contas, Marta de Arriba, faltan apoios no bloque de esquerdas, apoios no bloque de dereitas. O Goberno volveu a facer, meteu nun mesmo decreto medidas ben diferentes entre sí, como por exemplo o bono social, coas axudas pola DINA, a política antidesafiuzamentos, coas prestacións polos incendios, en fin, a polémica está servida e tamén falta tempo porque queda un mes para que ese texto chegue aquí á Cámara para ser votado e aprobado ou non. Polo de agora conta co voto en contra de Podemos, pero tamén do Partido Popular e de Junts. Acusan o Executivo de Pedro Sánchez de tentar defender os ocupas, así que a suba das pensións está garantida, pero non o resto de medidas a día de hoxe. A Junts non lle vale o que pactou o Goberno co PNV, é dicir que os propietarios dunha ou dúas vivendas queden fora do veto aos desafiuzamentos. Os independentistas queren máis protección para os propietarios. Votarem en contra de prorrogar una mesura que no només no soluciona el problema, sinó que és injusta. O Goberno mantén aberta a porta da negociación. Vamos a negociar con todos los grupos y hasta el último momento. Y por tanto, yo le pediría a todos los grupos y también a Junts que hagan ese esfuerzo. Pero Podemos, contrarios a calquera recorte na protección contra os desafiuzamentos, tampouco lle vai por fácil ao Executivo. A consecuencia de este pacto criminal entre el PSOE y el Partido Nacionalista Vasco va a haber muchas personas desprotegidas. Ese pacto co PNV, excluindo os propietarios dunha ou dúas vivendas, provoca reticencias incluso entre os socios. No es la posición que yo defendería si usted me pregunta, ¿no? Si yo fuera, por ejemplo, ministra de Vivienda. E por distinto motivo, entre algúns socialistas entenden que se debería ampliar a propietarios de máis vivendas. Eu creo que para dúas propiedades, para un determinado número de españois, pois é unha cuestión, claro, de aforro familiar, basicamente, non? Pola súa parte, o Partido Popular considera que non se pode responsabilizar aos propietarios da falta de política social do Goberno. Lo que está intentando hacer el Gobierno es expropiar el derecho de un arrendador a cobrar su renta. Y aún encima decirle a ese arrendador que es el culpable de lo que el Gobierno no hace. O Goberno ten outra fronte aberta coa folga convocada a próxima semana en toda a rede ferroviaria. Os sindicatos manteñen o paro.
O ministro subiu o seu despacho só 3 dos sindicatos que se manifestaron onte, UGT, Comisións e o Sindicato de Maquinistas. Todos exixen compromisos de curta e de longa distancia, protocolos para detectar rápido riscos como o de Adamuz e máis investimento no mantemento da rede. Y esperamos que de aquí al lunes nos den otras respuestas más estructurales de inversión, de empleo, de protocolo. Hacer unas mayores inversiones en mantenimiento ferroviario. Creemos que se ha descuidado este mantenimiento en pro de construir nuevas líneas. Nosotros, desde luego, estamos abiertos a incrementar el gasto en mantenimiento, porque aunque creamos que no es la raíz última del accidente, sí creemos que todo lo que se invierta en mantenimiento y en reposición de activos, pues va a redundar en beneficio de la seguridad. Xa ofrecía onte puente no Congreso, hoxe o Goberno volve pechar filas co ministro. Quiero reiterar el apoyo al ministro Óscar Puente, que creo que está liderando las enormes dificultades que en estos momentos vivimos. Mentres, Renfe paraliza a compra de 30 trens de alta velocidade que tiña previsto encargar este ano. A compañía di que agora as prioridades son as vítimas dos accidentes e restablecer o servizo en Andalucía. Hoxe no Senado apróbase unha moción do Partido Popular na que se pedirá a dimisión do ministro de Transportes. Óscar Puente xa foi reprobado en 3 ocasións anteriores. E esta imaxe que se vive fronte aos consulados en Valencia, moi semellante a doutros lugares de España. Son decenas de persoas facendo cola para conseguir que os atendan nas oficinas dos seus países de orixe. Buscan ter toda a documentación necesaria preparada, como o certificado de antecedentes penais, para poder regularizar a súa situación en España. A previsión é que 500.000 de persoas se acollan á regularización express que aprobou o Goberno. A intelixencia artificial está revolucionando o sector da defensa e Galicia saca peito da súa tecnoloxía. A Coruña é hoxe o centro neurálxico dun debate mundial sobre seguridade, Mariola. Sí, un encontro que se celebra na Coruña polo peso da Axencia Española de Supervisión da Intelixencia Artificial que ten a súa sede nesta cidade. É un encontro que serve para que as empresas relacionadas co ámbito militar presenten as últimas novidades en aplicacións de intelixencia artificial. Galicia está presente a través dun proxecto compartido entre Navantia e a Universidade de Vigo que xa se está aplicando nas novas fragatas da Armada. É o equivalente ao sistema nervioso da fragata, unha infraestructura digital distribuída por todo o buque que facilita a operatividade a bordo, por exemplo, nunha emerxencia. A tripulación estará dotada dun dispositivo que permitirá a súa localización en todo momento. Adicionalmente temos outras capacidades de inteligencia artificial para poder recoñecer se hai persoas a bordo non desexadas ou incluso persoas desexadas que estén en locais non habilitados. Un programa con selo galego que marca unha vantaxe competitiva para Navantia no mercado internacional. Isto é unha aposta pola digitalización dos buques, esta é a capa base, digamos, que nos vai permitir esa digitalización e tras estos virán outros fitos seguramente que nos posicionarán como unha empresa punteira nese sentido. Aplicacións que nacen no ámbito militar e se trasladan outros sectores como da seguridade civil e o caso de Indra. Resolución de emergencias ou de catástrofes, ayuda en la investigación criminal o la protección de las fronteras o las capacidades de investigación contra el terrorismo. Entonces, todas esas capacidades las apalancamos en IndraMind. Retos para a defensa dos países que buscan na Coruña avanzar nun uso responsable da tecnoloxía. En momentos difíciles como los que están viviendo en Ucrania, donde se está masacrando la población civil estos últimos días en Kiev o en otros escenarios bélicos, nosotros creemos en la defensa, pero en la defensa de la paz y en la defensa de los valores éticos. Tecnoloxía de futuro cada vez máis presente na nosa vida diaria. Os conflitos militares que hai abertos fan que os europeos teñan unha visión pesimista do mundo. Os españois estamos entre os máis preocupados pola seguridade, por diante incluso de polacos e finlandeses, que son países que gastan máis en armamento. María, que outro dato destacamos? Pois, por exemplo, Marta, podemos destacar que en España, ademais de preocuparnos en moito a seguridade e a defensa, tamén hai certo medo a existencia de posibles desastres naturais. Pero o curioso desta enquisa é que é a primeira vez que pregunta polo futuro do planeta e os resultados do Eurobarómetro reflicten unha clara incerteza global. Máis da metade dos europeos é pesimista neste eido. Pola contra, sí que confían no futuro da Unión Europea e no dos seus propios
varios países. En España os datos son semellantes, aínda que hai máis dúbidas sobre o futuro nacional. Preocúpanos moito a seguridade e a defensa. Isto explícase nas recentes tensións xeopolíticas como a guerra de Ucraína ou as recentes tamén ameazas sobre Groenlandia. E, en xeral, os europeos piden unha Unión Europea máis forte e máis unida. O ministro de Economía di que Galicia e España están nun momento único para acelerar o crecemento. Carlos Cuerpo fixo estas declaracións en Santiago, onde se reuniu co Foro Económico de Galicia. España, en este caso, y Galicia, y ha sido otro mensaje que he señalado en la reunión con el Foro Económico, está ante un momento único. Tenemos una oportunidad, una ventana de oportunidad que aprovechar para cambiar, dar un paso, una marcha más e incrementar nuestro crecimiento potencial hacia adelante, reforzar la industrialización de nuestra economía, trabajos de alto valor añadido, subir nuestros salarios. Moita atención todos os que estean pendentes das oposicións no ensino, porque este ano saen convocadas 1.600 prazas en 42 especialidades. A gran maioría, case 1.400, van ser de libre acceso e delas, máis do 60% están destinadas ao ensino en secundaria, 852. Na Xunta din que a oferta está deseñada para reforzar a atención á diversidade e o ensino de linguas estranxeiras. Que haya plantillas estabilizadas nos centros educativos, porque iso posibilita desenvolver proxectos educativos asentados, coherentes e cunha visión a medio e a longo prazo. Como xa dixen, estamos entre as comunidades cunha menor taxa de interinos do conxunto de España, estamos en torno a un 6%. O Supremo anulou unha terceira sentenza do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia sobre o Hospital Álvaro Cunqueiro, porque ten dúbidas da imparcialidade de Luís Villares, exlíder de En Marea e un dos maxistrados que xulgou o caso. Na súa etapa política, Villares pronunciouse en varias ocasións en contra do modelo elixido pola Xunta para construir ese hospital. Por iso, o Tribunal Supremo ve risco de que non fora imparcial no asunto. É a terceira vez que se lle anula unha sentenza por ese mesmo motivo de posible falta de imparcialidade. Galicia aspira a liderar a explotación de enerxía eólica mariña en España. O Goberno Central lanza hoxe unha consulta para sacar a primeira poxa da eólica mariña flotante. Quere atraer investimentos por máis de 20.000 millóns de euros. A profundidade en boa parte da costa española obriga a empregar sistemas flotantes e agora un dos primeiros pasos vai ser delimitar esas zonas onde se van poder instalar. Galicia é unha das principais opcións, xunto coas Illas Canarias e con Cataluña. A Conselleira de Economía defende que a nosa comunidade ten as condicións idóneas precisamente para desenvolver esa enerxía eólica mariña. Por iso pide que a poxa inclúa o abaratamento de enerxía para os galegos e beneficios para o noso tecido empresarial. Isto repercuta nas nosas industrias e no abaratamento das facturas eléctricas dos cidadáns. Por iso, reclamamos que nestas subastas que acaban de ser anunciadas polo Goberno Central, Galicia sea das primeiras comunidades autónomas onde comece a desenvolverse as subastas e, polo tanto, a enerxía offshore. O BNG quere estudar a letra pequena da proposta do Goberno para prohibir as redes sociais aos menores de 16 anos. En todo caso, a súa líder, Ana Pontón, pide que a medida vaya máis aló dunha idade de acceso e que endureza a regulación das plataformas. O debate non ten que ser só a idade na que poden acceder, sino como funcionan este tipo de plataformas e se están o suficientemente reguladas, porque creo que hai moitas dúbidas a respecto do que están facendo. O que espera Alfonso Rueda é que esta medida non sexa unha cortina de fume para evitar falar de outros temas. A Pedro Sánchez pídelle que explique como se vai materializar esa prohibición. A concreción non a sabemos, porque como o anuncio de onte é o máis do carrusel de anuncios que fai o presidente do Goberno, para que non se fale de outras cousas, e el mismo se esquece que se empezamos a botar a vista atrás das cousas que dixo que iba a facer, xa non se acorda nin el. Tamén a Xunta urxe ao Goberno Central a que aprobe o Plan Estatal de Vivenda. A conselleira do ramo recorda que debería estar xa en vigor. Que estamos en febrero, que el plan estatal tenía que haber estado ya operativo desde el 1 de enero del 2026, que ya vamos con retraso. Las comunidades autónomas tenemos que convocar nuestra línea de ayudas previo ingreso de los fondos que nos vengan del Estado, que sabéis que por supuesto Galicia dice sí a la cofinanciación, pero no al chantaje.
Recrimínalle a PSOE e BNG que non condenen os actos vandálicos que sufriron varias sedes dos populares en Galicia. Insisten en que son actos antidemocráticos que hai que rexeitar. Lle exiximos tanto ao Partido Socialista como ao Bloque Nacionalista Galego que condenen inmediatamente estes actos vandálicos, antidemocráticos e absolutamente de esquerda radical comunista que nada teñen que ver ca filosofía de Galicia nin ca sociedade galega. Paulo Prado facía as declaracións durante unha visita en Santiago. Queren escoitar os autónomos para propoñer medidas que diminúan a carga fiscal e burocrática. Un aparatoso accidente tivo lugar esta mañá a primeira hora en Gondomar, na G57. Un camión que transportaba unha cabeza tractora e unha formigoneira quedaron volcados nesta cuneta. Nuns intres, neste telexornal, contámoslles todos os detalles. De novo, os gases dun xerador eléctrico parecen estar detrás dun suceso tráxico. Ocorreu en Meis, ali morreu un veciño de 36 anos que fora prender o xerador no supermercado de súa nai porque marchara a luz. Atoparon o inconsciente pola mañá. Rotos pola dor, familia, amigos, traballadores e veciños da vítima asistían incrédulos ao levantamento do cadáver contra as 11 da mañá. Tiña 36 anos e era o fillo da propietaria do supermercado ubicado no baixo deste edificio de Meis. A medianoite achegouse para pôr en marcha un grupo electróxeno porque se fora a luz. Cando chegaron a abrir o negocio pola mañá, localizárono inconsciente no garaxe. Os bombeiros certificaron que había unha concentración letal de monóxido de carbono. Como hipótese principal, é o funcionamento de un grupo electróxeno que estaba funcionando no garaxe da zona e que en este caso posiblemente o uso prolongado e a mala ventilación do local provocou esa acumulación, en este caso, de monóxido. O tarado que nos temos do explosímetro se empeza a pitar a partir de 20 partes por millón e o 061 comunicounos que no momento en que eles entraron chegaron a medir hasta 400. Supoñemos que levaba xa un bastante rato na zona e posiblemente a exposición prolongada foi o que provocou este caso a súa falecemento. Os servizos sanitarios só puideron certificar a morte do home. Os bombeiros de Ribadumia ventilaron o local para poder liberar a elevada concentración de gas existente. A Garda Civil investiga 4 menores de Nigrán por agredir supostamente un rapaz de 13 anos. Os investigados teñen entre 16 e 17 anos. Gravaron en vídeo a agresión. Nas imaxes vese como obrigan a poñerse de xeonllos e como lle acaban dando unha labazada. Tamén está identificado outro neno de 13 anos por escribirlle mensaxes ameazantes á vítima para que non os denunciara. En Ribeira están desesperados, literalmente, cunha vaga de roubos que sofren en negocios e en casas particulares. En Corrubedo, en concreto, os ladróns teñen o máis doado nesta época, porque a vila está prácticamente baleira. Acaba de ser último intento de roubo nunha casa de Corrubedo. O portal, a porta e a ventana da playa. E, bueno, isto xa é un sin vivir, porque isto é todos os días, todos os días. Un sen vivir porque no que vai de semana levan 3 casas e o certo é que no inverno aquí teñeno ben fácil. No mes pasado me parece que foron 5 e agora deben levar 3 como este. Casas cerradas, aquí non os oímos. Polo que fora aquí non o conseguiron, nas 2 anteriores tiveran máis sorte. Tamén casas de veraneo, neste caso de xente que vive no País Vasco. Por esta foto soubo un dos propietarios que lle entraran na casa. Fixo máis de 600 kilómetros para vela desfeita. Ayer a las 10 de la mañana, la vecina que nos cuida la casa, diciendo que se habían entrado a robar. Los cajones de la cocina estaban todos abiertos, todos tirados. Aquí este armario, todas las zapatillas y todo lo que teníamos ahí de verano, todo tirado también. Tentarno tentou pola porta e conseguiuno pola venta unha vez dentro, campo ás súas anchas. Una televisión grande de aquí, se llevaron otra televisión de una habitación, otra de otra, se han llevado 2 calefactores, se han llevado un dosificador para la humedad y todavía estoy haciendo recuento de las cosas. Ás veces hai sorte e os obxectos recuperanse porque xa saben onde buscar. No caso de Corrubedo, todas as miradas apuntan a un veciño que ten máis dunha dúcia de detencións por roubos. Esta persoa xa va a cousas máis concretas como bebidas alcohólicas ou algún tipo de electrodoméstico que lle faga falta ou así. Pasa mesmo en Carreira, sospeitan que foi un veciño que entrou no centro social. Esa mesma noite tamén saquearon un bar do centro de Ribeira, outro máis e outra vez, porque xa lle entraran antes. Buscaban carto fácil para unha dose.
A autovía do Val Miñor foi escenario dun accidente moi aparatoso á altura de Gondomar e é que emborcou un camión que levaba unha formigoneira e unha cabeza tractora. Non houbo feridos, pero si houbo que cortar un carril, así que as retencións foron moi importantes. Andrea, está restablecida a circulación? Sí, un tráiler que transportaba unha cabeza tractora e tamén unha formigoneira volcou esta mañá a primeira hora en Gondomar. O sinistro ocorreu contra as 8 da mañá na A57 á altura da parroquia de Vincios. Un particular deu aviso ao 112 indicando que se trataba de dous camións, o que semellaba polas dimensións dos vehículos que quedaron volcados na cuneta. O accidente non provocou feridos, pero ata o lugar dos feitos desprazáronse traballadores do Servizo de Mantemento de Estradas e tamén axentes da Garda Civil de Tráfico. Esta mañá un home quedou ferido despois de caerlle un árbore en riba da furgoneta que conducía. Ocorreu a primeira hora, pouco antes das 10, na A55. A árbore que caeu na vía interrompeu o tráfico. En Madrid, un accidente na M30 deixa 3 mozos feridos. Bateron co coche contra un camión. O máis grave é unha muller que ia no asento traseiro e que levou un golpe importante na cabeza. A forza do impacto fixo que o automóvil quedara enganchado ao camión, literalmente, así como ven. Pois para divertirme, o sea, colgar memes, colgar fotos divertidas de cando sales, de cando tes unha ceniña, de cando de Navidades. Nada, hoxe vídeos cortos. Sí, vídeos cortos, moita información de eventos que saen así e pouco máis. Facebook fai hoxe 22 anos. Actualmente en Galicia ten máis dun millón de usuarios e segue sendo a máis utilizada porque está prácticamente empatada con Instagram. Así que, aínda que parece mentira, hai máis de 2 décadas que lle damos o gústame. Seguro que viron algunha vez nas películas estadounidenses estes anuarios que teñen nos institutos, pois isto é un Facebook, un libro de caras, e dai sacou a idea Mark Zuckerberg para revolucionar Internet no 2004. 22 anos despois, Facebook cambiou moito e pasou de só deixar publicar comentarios a podermos crear grupos para eventos ou mesmo recaudar fondos para unha causa. Así e todo, o rexouveo segue sendo o principal uso. Colgar fotos divertidas de cando sales, de cando tes unha ceniña, de cando de Navidades. Mirar noticias ou para mirar cousas en Facebook simplemente. A gente cuenta aí toda a súa vida e como que non me... Pero en Instagram tamén. A ver, sí, pero es como máis artificial, outro es como máis intenso e non me mola. Ten tantos usuarios como a India e China xuntos, máis de 3.000 millóns, pero hai a quen lle resulta unha rede social obsoleta. O Facebook está xa un poquinho máis desactualizado e demais. En día con Instagram ou outras redes sociales o utilizo máis que Facebook. E quedo como unha cousa de adultos, non como unha cousa... Bueno, entón deixei de utilizala. Digamos que aquí na Televisión de Galicia, 2 de cada 3 que visitan Facebook teñen máis de 45 anos. Con todo, o número de usuarios segue sendo abrumador e, polo tanto, relevante para empresas e marcas. A principal conta con máis número de seguidores de toda a corporación é a conta de Facebook de Televisión de Galicia con case 400.000 seguidores. Case o 100% dos usuarios acceden actualmente a través do móvil e o tempo de uso diario está nos 30 minutos, aínda que moitos lles custe recoñecelo. A ver, atentos. Creen que a isto se lle pode chamar polbo á galega? Pois foi o que serviron como tal hai uns días no comedor do Parlamento Europeo. Compartiuno o eurodeputado galego Adrián Vázquez tirando de retranca. El opina que é como chamarlle gaita a unha bubucela. E hoxe nos quixemos saber como cualifican iso que fixeron no catering do Parlamento Europeo, que é o que pensa a xente que máis sabe de polvo, as polbeiras que percorren Galicia servindo este prato de feira en feira. Nuria. Sí, Marta, nos quixemos pulsar a opinión de que máis sabe de polvo. Viñemos ata a feira de Amio de Gando aquí de Santiago de Compostela. Ela é Mari Carmen, que leva 45 anos cocendo polvo. Mari Carmen, a ti que che parece esta receita? Esta receta nin é pulpo nin é nada. Xa o vedes, teno clarísimo. Vamos a preguntar tamén aos clientes, a José, Manuel e Manuel, a ti que che parece esta receita de polvo segundo o Parlamento Europeo? Eu, a verdad, un atentado á nosa gastronomía, desde logo, fatal. Case un insulto.
un insulto, pero vamos, algo fora de serio xa. Moitísimas grazas e bo proveito, así que xa o vedes aquí, teñino clarísimo. A nosa recomendación é que veñan a Galicia coas polbeiras como Mari Carmen, que aprendan a facer polvo a galega. A idea de ofertar aos eurodeputados pratos típicos da gastronomía das diferentes rexións da Unión Europea non estaría nada mal, sempre e cando non fose un insulto para o prato orixinal. E é que este anuncio nada ten que ver co que realmente dan a degustar. A alguén lle parece isto polvo a feira? No, eu nunca vi ese tipo de polvo. Está moi distante deso. Esos son calamares. Estános enganando, non é polvo a feira, para nada. Son calamares, pota ou algo deso, pero pulpo non. Creo que van ter que vir algo a Melide a ver o que é o pulpo, porque eso de pulpo non ten nada. O único que os asemella é que os dous son cefalópodos, animais mariños invertebrados moi coñecidos pola súa intelixencia e cunha gran capacidade de camuflaxe, pero no mar, non no prato. En algo asemellase, pero polo demais nada que ver, nin no color, nin na forma, nin no sabor, nin tamaño, non ten nada que ver. É unha auténtica aberración, porque non ten lógica. Un pulpo, penso que todo o mundo sabe como é un pulpo. Foi un parlamentario galego quen compartiu nas súas redes esta confusión tirando de retranca da terra. Aquí non sentou tan ben. A mí pareceme fatal, porque nun sitio onde teóricamente o Parlamento o órgano de representación de máis de 500 millóns de personas poñan ese plato en representación de Galicia, cando o plato tradicional galego non ten nada que ver con eso, é, vamos, un atentado contra Galicia, contra a súa identidade e contra a súa gastronomía. Non ten nin pé nin fundamento. O Parlamento galego que tome nota xa. Traballar a intemperie ten estes días de temporal un plus de penosidade que non adoita estar recoñecido. Un dos sectores que máis sofre esta cadea de temporais é o dos vendedores ambulantes. Os mercados ao aire libre están estes días case sen clientes. O tempo fai estragos na mercadoría e reséntense as contas e a saúde. Complicado. La verdad es que está bastante complicado. Esta mañá no mercado da Estrada a prioridade era por momentos que non se viñesen abaixo os telderetes. Xa é o sexto mércores do ano en que o mercado non é que desluza, é que queda desfeito pola chuvia. Estamos trabajando con riesgo porque la necesidad es mucha, la verdad, y tienes que intentarlo de alguna manera. Llevamos días y días sin poder tender y cuando tendemos, pues todo esto. Y no ganamos ni pa'l pan. Pois por encima da superficie pois é de terra, mas moitos xa nos chaman tamén xa antes de vir. Pero moitos, sobre todo os que venden produtos perecedoiros, non teñen outra opción que intentalo cada día. Desde que empezou o ano, sin poder traballar. E xa ves, vendes máis, dijo labra máis de volta do que vendes, non se vende. Onte la leña, mañá panoia, hai o Grove, hai Ribera, fai tudo por aí. A los ayuntamientos reivindico de verdad que tengáis mejoras con nosotros, que lo hagáis cerrado y que nos deis facilidades para poder. Porque hoxe xa para ir á feira de cliente había que ter algo de atrevemento. Hai que ser atrevidos para salir a comprar hoxe. Dá pena, moita pena. E co esforzo que teñen que facer para montar todo e volver a recoller. Outra vez tocou desfacerse en beneficios e marchar para a casa. A sucesión de borrascas tamén ten efecto sobre o estado de ánimo. Saímos á rúa a buscar remedio. Cun ceo de nubes negras e unha chuvia casi perpetua, pensar que un día abrirá o sol pode ser cuestión de actitude, pero o que vemos pola ventá aféctanos. Hasta que abres la persiana y ves que sigue lloviendo, pues tienes la esperanza, pero luego ya ves que da igual, que sea a las 6, que a las 12... Fatal, agobiados ya con tanta agua, ya necesitamos unos días de sol para poder secar un poco. Estamos fatal de los huesos y de ánimo. Y de ánimo, necesitamos que salga un poquito el sol, porque si no, la verdad que... Un poco deprimente. Que es un poco deprimente. Non é unha impresión subxectiva, a apatía, a modorra e a desgana destes días ten base científica. As persoas que lles chega a afectar máis, pois incluso poden chegar a desarrollar o que se chama un trastorno afectivo estacional. Bueno, pois poderíamos decir de outra maneira, unha depresión invernal, non? A situación meteorolóxica repercute no estado de ánimo, no comportamento e no equilibrio hormonal.
A reducción da luz influye na encaixa menos serotonina no noso organismo e iso levanos a ter un pouco máis de tristeza. Se temos, por exemplo, liberamos un pouco máis de melatonina, que pasa cando os días son oscuros, non? Bueno, pois normalmente o que nos sucede é que temos menos enerxía. Con todo o que fagamos mentres agardamos a que volva o sol pode contribuir a sentirnos mellor e hai lecturas que semellan a caídas. Unha que ven ao caso perfectamente, que é o libro de E apenas nada, porque a historia é dun rapaz que persigue a choiva. Apetece que chova incluso, para poder disfrutalo doblemente.